Pois temos que falar de solidariedade. Carmen, unha veciña de Castrolaxe, a súa familia perdían a súa vivenda. Non hai moitas xornadas, hai unhas semanas, nun incendio, e automáticamente disparouse a solidariedade entre os veciños ante unha situación pois tan impactante e tan potente. A verdade é que a xente enseguida pois se mobilizou e organizan un acto solidario para recadar fondos esta mesma fin de semana. En Castrolaxe, na Polideportiva Cuberta, vai haber un acto moi grande, o que todos nos debemos sumar. Para falar do tema está o presidente da Asociación Veciñal de Castrolaxe, Marcos Méndez, a quen imos falar nos próximos minutos. Que tal, Marcos? Moi bons días. Hola, boas, moi boas. Bueno, antes que nada, noraboa por esa movilización que ademais foi case inmediata, foi moi rápida, sumouse moita xente. Bueno, hai solidaridade en Culleredo e en Castrolaxe, non? Sí, a verdad que sí. Foi unha cousa moi rápida, empezamos xusto 2 días despois do incendio, empezamos a falamos ca familia, nos deron o permiso, falamos entre amigos, e xa empezamos a traballar para intentar axudar a Carmiña. E costou moito montar todo isto, porque a verdade é que un montón de cousas, de actividades de xente que vai participar. A min dame que houbo que moverse moito, non? Sí, houve que moverse moito, pero bueno, tuvimos a sorte dos músicos. Se ofreceu moitísimos músicos, tanto bandas de rock como Abel e todos os seus amigos, os da Beira do Monte con as gaitas, a Coral de Veteranos de Culleredo, e moitísima máis xente que se ofreceu, que é imposible que toque todo o mundo, é imposible. Sí, porque estou vendo xa, os que actúan pola tarde xa son 4 grandes bandas, pero, bueno, toda a xente que vai traer a Abel, non sei como van caber entre as 12 e as 4:30, non? Sí, nada, temos así organizado, van tocar 2-3 temas cada un para poder disfrutar dos máximos músicos posible. Van estar durante 4:30 ali tocando. Sí, a verdade é que vai ser un día pois con moitísima actividade. Vamos primeiro a dicir o importante, Abel. Se trata dun evento solidario, se trata de que todo o mundo pois arrime un pouquiño o ombreiro económicamente falando e aporte algo para axudar a Carmen e a Carmiña e a súa familia que sufriron pois ese golpe tan importante que ás veces a vida nos trae. Ademais, Carmiña pois sufriu outro poucos días despois, non? Coa perda dun familiar. Digo eu, como hai que facer para colaborar? Pois mira, no evento temos unha entrada solidaria de 10 euros para todo o mundo. Se pode entrar, se pode salir, se pode volver a entrar, participar en todos os actos. E despois, ali, claro, tendremos barra, un mercado solidario que organizan os de Cáritas, comida, algún bote solidario tamén. Despois temos a conta de Fila Cero tamén. Todo o diñeiro que se saque va íntegro para axudar a Carmiña. Sí, como decías, claro, o que vai ali pois pode tomar algo e ese algo vai tamén para a conta para axudar a familia, non? Sí, así é. Bueno, e digo eu, nos decías, vai haber sorteo, vai haber un mercado solidario, vai haber un xantar, vai haber tempo para todo, porque mesmo tendes deporte. Hai unha andaina solidaria coa que comenzades xa pola mañá cedo, a partir das 10, creo, non? Sí, temos unha andaina solidaria aquí polo pobo, por os montes do noso pobo, para a xente que veña e disfrute un pouco do noso ambiente. Despois, xa cando cheguen á pista, xa empezar co evento con os gaiteiros, a coral, despois a Abel, xa empezar co evento todo. Eso sería a parte da mañá, é dicir, a mañá que chega a superar un poquinho o mediodía, ata as 4:30 estarán Abel e amigos, non? Sí, así é. Despois, ás 4:30, teremos o teatro, que é un sobrinho de Carmiña, que van a traer unha obra que se chama Desastre. Estarán durante 2 horas aquí no Centro Social facendo a súa obra de teatro. Despois habría outro grupo de concertos con 4 grupos, non? Sí, son 4 grupos. Un se chama Gremlins, que é a neta de Carmiña, co seu grupo, e van
Nalla, ca banda de camión, que realmente nos axudou moitísimo a montar todo isto. Despois temos en Macaos de Cambre, que tamén son familiares de Carmiña. Para rematar temos a Xogos Sucios, unha banda que xa tocou aquí en Castro e que é moi querida aquí en Castro. Entendo se empezan ás 7 que casi chegará coa música ata o final do acto, por sobre as 10, non? 10 e pico. Si, 10 e cuarto estamos terminando, porque xa habíamos quedado así, que isto non é unha festa para estar hasta altas horas, isto é un evento solidario, non queremos estar aquí de festa, porque realmente Carmiña non ten ganas de festa, porque está de acordo co evento, pero realmente a súa vida ahora mismo non é ter ganas de festa. Efectivamente. Por certo, eu decía, estamos a falar de moitos concertos, e cando non hai concertos, nos poucos momentos do día no que non haxa xente actuando, ides ter música tamén, non? Coa Sonora Valcumbiera, creo. Sí, ese son eu, ademais. Ese son eu. O sea, que vai haber música sin parar, non? Sí, teremos música na pista, para música ambiente, para, bueno, até a xente, porque habrá moitos que non queran marchar para casa, outros igual queren dar unha volta por o pobo, outros, como podes entrar e salir, non sabes, cada un organizará a súa vida como eles queran, pero sí que tendremos música para ambiente, para seguir a música todo o día. No, eu decía por eso que o mellor non te dá casi tempo a meterte, porque pola tarde os 4 bandas, e pola mañá, cando chegue a Abel, que empeza, pois eso, a partir das 12 e ata as 4:30, e que eu decía, a intervalos de 20 minutos, decías que van a tocar 3 ou 4 temas, pero que hai un montón de grupos, non? E ademais na comarca, non só de aquí de Culleredo, o sea, da comarca de Coruña, e de toda a área, eso sí que, bueno, un esforzo de Abel que hai que agradecerlle tamén, non? Sí, Abel é outro veciño aquí que moveu a todos esos músicos para pola tarde, e habrá músicos de todos os estilos, porque ven un portugués que canta fado, outra veciña, Mari Carmen, que era de aquí de Conduzo, ven un cantante que era dos Satélites, bueno, hai un lote de música variada, creo que vamos disfrutar moito. E tendes ademais un presentador bo tamén, non? Que vale para isto. Sí, está Luís, que tocaba con Abel, a verdad que vale, ten moita labia, como se dice. Bueno, para eso, evidentemente, para un acto así, pues ten que tela. Bueno, eu quero lembrar, como facíamos hai un momentiño, que isto é un acto solidario. Como ben decía Abel, o presidente dos veciños de Castrolaxe, que no lema decides Castrolaxe un pobo unido, nunca mellor que nesta ocasión, non, Abel? Vamos a lembrar esa posibilidade de colaborar, non só coa entrada, senón axudando un pouquiño bueno, pues consumindo algo, unha bebida, no xantar, porque vai haber un xantar se quere, non? Sí, é eso. Vamos ter comidas que nos cederon locales de Vilaboa, do Burgo, nos cederon cousas para facer de comer, vamos ter xantar, vamos ter barra, e con todo se pode colaborar con todo eso, todo para axudar a Carmiña no que podamos. Entendo que a entrada hai que mercala o propio día da celebración do acto, ou tendes algún lugar onde se pode comprar anticipadamente? Como está a funcionar a cousa? No, a entrada se compra no acto, ali no evento. É dicir, que se podemos estar non moito máis tempo para organizar de outra maneira. xa bastante fixestes, en realidade, non? A partir das 10 e pico xa poden presentarse por ali a xente, porque imagino que, bueno, todo apunta, non? A que hai moita expectación na zona e que a xente se vai volcar. Que mensaxe mandaría o presidente dos veciños de Castrolaxe para que a xente se movilice e colabore, nunca mellor dito, nun momento no que se necesita? Que lles dirías? Pois a mensaxe sería hoxe por Carmiña e mañán pode ser por calquera de nós. Creo que estar todos unidos é o máis bonito do mundo. Bueno, a verdade decimos que para que non o saiba, Carmiña perdía que era, pois,
4 semanas, non? 4 ou 5 semanas, xa non me lembro, nese incendio en Castolase a súa vivenda. Para os veciños, claro, que normalmente non pasa unha cosa como esta e con unhas consecuencias tan desgraciadas, non? A verdade, un impacto, non? Sí, foi un impacto bastante grande porque, claro, esta cousa nunca pasou aquí no povo. Do día a mañán, xa ves, unha veciña quedou sin nada, sin un fillo, nos pode pasar a calqueira, en calquer momento nos pode pasar. E un pensa, Marcos, que cando pasa unha cousa destas, a xente que lle dá igual. En Castolase parece ser que non dá igual, non? Non, aquí, por sorte, temos lote de veciños, somos bastante unidos. Eu creo que fora tamén, cando pasa algo así, eu creo que sí, que somos máis unidos que nunca, pero bueno, aquí a verdad que o noso povo para esas cousas somos bastante unidos. E mira que normalmente cando vivimos en zonas, bueno, Castolase é unha zona urbana, non tan poboada como outras de Culleredo, pero non deixa de ser unha zona urbana, pero na que, bueno, hai certa separación en algunhas zonas, non? E un pensa, se xa na zona urbana hoxe en día parece que vivimos moi pechados cada un dentro da súa vivenda, que case non coñeces os veciños, e isto non é verdad, non? Non, aquí nos conocemos todos. Realmente a xente daqui é toda daqui, do povo, si que hai xente nova, pero prácticamente somos todos xente que naceu aquí, xente que se casou aquí, somos todos conocidos. Pois todos eses coñecidos e moita xente de Culleredo, e esperemos que moita da comarca que poden participar esta fin de semana para unirse con Carmiña e a súa familia. Castolase, un pobo unido, todos con Carmiña, o sábado 21 de marzo a partires de, bueno, dende as 10 da mañá xa poden chegar para, ou ben, pois comprar esa entrada solidaria de €10. Os nenos van de balde, pero se trata de axudar. Hai unha fila cero, a fila cero ali ides ter o número de conta e todos os datos para poder colaborar, non? Sí, temos o número de conta contado nas redes, na página web e todo o rollo, temos o número de conta colgado. É dicir, eso tamén se pode ir adiantando. Se queremos colaborar toda esta semana, aínda que non podamos ir, tamén podemos aportar estes días. Como podemos contactar nas redes con vos? Nas redes da asociación, tanto en Instagram como en Facebook, senón no cartel pongo o número de conta e aí está toda a información. Pois a Marcos Méndez, o presidente dos veciños de Castolase, noraboa por, bueno, pues, tomarse ese traballo e ese esforzo, ese reto de organizar, máis con pouco tempo, pois este acto solidario o día 21 de marzo, e o galla que sexa un éxito porque a ocasión o require, e lóxicamente pois Carmiña e a súa familia pois necesitan máis que nunca da colaboración, e nós aquí en Radio Culleredo pois tentando darlle a máxima difusión posible. Marcos, moitísimas grazas por atender hoxe a chamada de Radio Culleredo, moita sorte. Nada, gracias a vos.